O incremento dos controis e os labores de vigilancia durante a Semana Santa centraránse especialmente no eido da comercialización e da restauración, naquelas zonas, como é o caso da de Arousa, nas que hai unha maior incidencia da lacra do furtivismo. Segundo Rosa Quintana, realizaránse inspeccións en puntos de venda en establecementos de hostalería, onde se revisará que a mercadoría que ofrecen conta coa documentación legal pertinente. Ahora empeza unha época onde os turistas veñen a Galicia, onde deben de disfrutar da calidade dos nosos produtos e, polo tanto, vamos a intensificar tamén o noso traballo en todo aquilo que ten que ver no control da comercialización, tanto nos puntos de venta de primeira venta como tamén na restauración. Nesta línea, pois eu quero decir que estamos nun plan coordinado tamén con turismo e con consumo para poder chegar á maior cantidade posible de restaurantes e conseguir garantizarlle a todos os que nos visitan que o que consuman aquí será sempre un produto de calidade. Durante a visita á unidade operativa do Servizo de Gardacostas en Ribeira, a titular de Mar destacou tamén a implicación do servizo na loita contra o furtivismo e agradeceu ao seu persoal o importante labor que realiza para atallar esta problemática. A propia Rosa Quintana informou de que o Servizo de Gardacostas realizou nos 2 primeiros meses deste ano case 1.700 inspeccións, que resultaron co comiso de máis de 5.000 kilos de distintas especies de peixe e marisco e tamén coa incautación de 1.000 útiles de pesca. E agradecerlle aos membros do Servicio de Guardacostas o esforzo que están a poñer en loitar contra esta lacra que son os furtivos. Levamos nestes primeiros meses do ano xa máis de 5.000 kilos de produtos decomisados, máis de 1.150 aparellos incautados e máis de 1.700 inspeccións feitas. Eu creo que como responsable da Consellería, pero tamén como a unha persona que valora o traballo dos profesionais do mar, o único que me queda é agradecerlle o compromiso dos membros do Servicio de Guardacostas e alentalos a que sigan nesta línea.